Este gol de Madrigal no primeiro minuto do partido deulle os 3 puntos ao Bergantiños, que suma así a súa terceira vitoria consecutiva. O tanto foi discutido polos xogadores e afección do Pontevedra B por posible fora de xogo. Pensamos que no, que fue un centro y fue reglamentario y la verdad es que es muy importante, porque fuera de casa sobre todo nos da mucha vida, necesitábamos los puntos, llevamos ya 3 jornadas consecutivas ganando y la verdad es que estamos saliendo ahí de la zona de abajo. A marxe da polémica, o certo é que o Bergantiños mereceu o triunfo na Xunqueira polo seu bo traballo defensivo e a superioridade en ataque, que propiciou varias ocasións a contra coas que puido incrementar a súa vantaxe. Josito, Josiño e Moreira tiveron cada en súa, pero non estiveron acertados. Pola súa parte, o Pontevedra B tardou media hora en recuperarse do desconcerto que lle provocou o temperán gol en contra e tan só creou perigo cunha testada de Rubén e un bo remate de Edgar a 3 minutos para chegar ao descanso. No segundo tempo, o cadro local recuperou a orde e o dominio do balón, pero seguiu carecendo da profundidade e o acerto necesarios para empatar o encontro. Carlos tentou uno dende lonxe no minuto 57 e no 70 Freire probou sorte con este remate que marchou alto. Tamén se foi alto o disparo de Fernando no 81. Non así o remate de cabeza de Veloso que detivo David Llaño. E xa co tempo cumprido, Iván Amor puido incrementar a vantaxe visitante, pero o seu lanzamento marchou lixeiramente desviado. En definitiva, un partido bastante espeso pola nosa parte, diante tamén o mérito que aí lle quedar ao rival, sobre todo desde o punto defensivo que estivo moi ben.